Ola, chamaba, xa sabe, por unha... O teléfono demo un amigo. Teño que dicirlo. Isidro Barbazán. Díxome que... Sí, o abogado. Tanto ten unha rapaza que estea ben. Agora mesmo, tan pronto como poida. Non. Se non ven agora mesmo, xa mellor non quero que venga. Sí, pagarei o que sexa, por eso non hai ningún problema. O meu enderezo, cando quere? Claro, perdón. Avenida Xoán 23, é un chalé. O teléfono tamén? 696-758-323. Pero non tardará moito, é que teño presa. Sí, agardarei. Pero mellor que collo un taxi, tamén o pagarei. Sí, pero ten que ir de seguido, se non... De acordo, adeu. Pancho, cabalo blanco. Cando o rei por ali pasou. Todas as damas convidou, menos unha que quedou. Non sei... Cinta de prata para a gata, cinta de ouro para... Non pode ser. Hola, boa tarde. O meu nome é Lorena Varela e son da compañía do gas. Viña a facer a revisión dos queimadores. Os queimadores? O fogor da cociña. Agora non é un bon momento. É unha revisión rápida. Debe pensar na súa seguridade e na da súa familia. Perdón. Dígame. Sí, son eu que chamou. Pois claro que lle din ben o teléfono, o que pensaba. Non quero ningún servicio especial, unha rapaza, unha cousa normal. Sinto, pero agora é un mal momento, ten que marchar. A miña obriga é facer a revisión. Debe pensar na súa seguridade e na da súa familia. A miña seguridade importa unha merda. Non debería tomar a broma estas cousas. Tomo a broma que me sai dos collóns. Por que falar ese toque? Lis que non amores. Fun educada en todo momento. Creo que non me... Escolta, agora non me podo atender. Deixe cando menos que lle explique a función dos nosos protectores. Pero que protectores? Escolta Un segundo. Estes son os únicos protectores recomendados pola compañía do gas. A súa misión é impedir que calquera líquido poida apagar o fogón. E por que, preguntará? Porelle un exemplo. Vostede pon o leite a ferver e esqueceo, logo recorda polo que sexa 1000 cousas. Chama, está mirando a tele, esvara, dá un golpe na cabeza e perde o sentido, 1000 cousas. O leite ferve, vértese e podería apagar a chama, co perigo que conleva unha fuga de gas inadvertida. Non! Con este trebello é imposible que o leite apaga a chama, porque o protector mantén o líquido alonxado na base do fogo. Ingenioso, non? Para que dixo que traballaba? Para a compañía do gas. Que compañía? Xa yo dixen, a do gas. Ten algunha credencial? Vostede non é da compañía do gas. Ai, non. Este carné é dunha empresa chamada a Compañía do Gas. Sí, pero non é unha compañía de gas de verdade. Dubido que esta empresa exista legalmente. E como pode estar tan seguro? Porque son o conselleiro de Industria e Enerxía. Ah. Bueno, era o, ata esta mañá. Desculpe, que dixo que era? Conselleiro, Quere dicir, da Xunta. ten algunha credencial? Non, Ah, pois eu sí. Como sei que vostede quen di? son Antón Pita, non me coñece. Eu a política Pois últimamente teño saído moito na televisión, tampouco mira a tele. non teño tempo. Pois son bastante coñecido. Diga o que queira, mais o que non pode decir é que eu non son da compañía do gas. A verdade é que tanto me ten. Marche, fora. Ai, xa me está a molestar a úlcera, estará contenta. Pasemos á cociña e amosolle como funcionan os nosos protectores. É un momentiño. Que quere, que lle compre esos artefactos? Pois cómprollos. Cantos leva? 4 xogos. Canto custan? 70 euros un xogo de 4 unidades. 4 unidades por 70 euros son 280. Aí ten, 300 se pode quedar coas voltas. É a primeira vez que vendo os 4 xogos. E agora vai a petar o transporte. Non podo, mercou canto levaba.
Non vos quero, leveos e tendo telos de novo. Ai non, señor, Mercou non se ten que quedar con eles. Sería unha estafa vendelos de novo. Bueno, pois quedo logo cos queimadores. Que non son queimadores, son os protectores dos queimadores. Os queimadores son os fogos da cociña. O que vostede diga. Conselleiro de Enerxía non sabe o que é un queimador de gas. Para min que nin é conselleiro nin é nada. Niso ten razón. Desde esta mañá xa non o son. Non me extraña que o votaran, se nin siquiera sabe o que é un queimador de gas. Non me votaron, dimitín. E non foi polos fogos da cociña. Vexo crispado. Vexe que lle mira má. Mamá, Veo as mans. estou agardando por unha persoa. Non me faga poñer violento. Vostede non é un home violento. Vexelle nas engurras dos ollos. Os homes violentos teñen sempre unhas engurras aquí, cara abaixo. Non, non son un home violento, pero estou a piques de ser. Fareillo gratis. Veña, rápido. Non, a outra. Voume. Que viu? Nada. Pode decir, pero que non quero nesas cousas. Se non cree, non paga pena que yo diga. Pero non me deixa así, que coma curiosidade. Pensei que para vostedes xa nada tiña importancia. Xa, pero... O que lle podo decir xa o sabe. Agora non marcha. Por que dixo que xa non me importa nada? Unha persoa que gasta 300 euros nuns aparellos inútiles pode decirse que non lle dá ningún valor ás cousas. Iso ben triste. Logo non viu nada na mao. Dixo polos queimadores isto do carallo. Vostede non é unha boa persoa. Non é violento, pero tampouco unha boa persoa. Quen chamou antes? Non lle importa. Non o quere dicir, que é diferente. A miña secretaria. Mentira podre. Que necesidade ten de mentir? Ninguna. Ten razón. Era unha puta. Que pasa? Nada por min. Pode facer o que lle peta cos seus cartos. Chamei a unha puta. Toda a vida tive ganas de facelo. E hoxe fíxeno. Que ten que dicir? Toda a vida. É que non tiña teléfono. Sí, pero non chamei porque o atopaba primitivo. A mí non me ten que dar explicacións. Non son unha mala persoa. Por que botaron do traballo? Non me votaron. Dimitín. Tanto ten, quedou sin traballo. Lea os xornais de hoxe. Contan toda a historia. Non teño tempo de ler xornais. Por que votaron? Cometí un erro. Se foi só un. En política non podes cometer erros. Por que? Porque non, as cousas son así. Si te pillan, píllate e xa está. Bueno, foi que o pillaron. Claro. E que o pillaron? Escoite... Lorena. Lorena. Atopo ridículo que este aquí contándolle a miña vida. Trátame de tú. De tú. De acordo, Lorena. Vai para casa, pensa que fixeches unha boa venda. Estou agardando por unha puta, xa o sabes. Mentras non chega a puta podemos falar, Non quero falar. Si queres. Non quero. Si queres. Que non. Que te xogas? Que me xogo de que? Que si queres falar. Que non quero falar, como queres que cho diga? A mí non me enganas. Por iso chamaches unha puta. Porque non tes con quen falar. De que queres que falemos ti e máis eu? Pois de calquera cousa, ve que necesitas unha orde do día. Que biches na man? Que di do meu futuro? Sentimental? Veña. Vexo unha relación estable que racha bruscamente. E despois outra relación que durará ata a morte. Terei unha vida longa. Iso noutra man. Non. Morrerás máis ben novo. Dunha morte violenta, un accidente. Ves este cruzamento aquí? E do traballo? Vexo éxitos. Moitos éxitos. Acabo de dimitir. Iso en política non pode considerarse un éxito, precisamente. Podes ter éxito noutras cousas. Bueno, pero todo iso son generalidades. A ver, vexamos, cantos fillos teño? Ningún. Casualidade, acertaches de chiripa. Pero acerto. E podes ler na tua man? Podo. E que? Sei que na miña vida vai haber un cambio de rumbo. Pero hai 20 anos que o espero e non acaba de chegar. E sabes cando morrerás, por exemplo? Si.
Morrerei bella, na cama, supoño, dormindo. E o crees? Claro. Oche dicir unha cousa que non viches na man. Cando chamaches a esa porta estaba a punto de suicidarme. Din unha morte violenta. Tampouco podo fiar tan fino. Ai, pobre. E dismo de verdade? E por qué? Polo do traballo? Entre outras cousas. Mira, Garda iso, que aínda te vas mancar, Morrerás novo, pero non tanto. penso suicidarme hoxe mesmo. Non. Oxe, seguro que non. Que che digo que sí, que o teño moi claro. Iso te está claro porque chamaches por unha puta. Por facer algo especial antes de pegarme un tiro. Iso fan os centos de homes cada día. Ya, pero eu nunca o fixera, son un home religioso. Ademais, estaba casado. Pois se non fose polos casados, as putas estarían a facer calcetas. Estabas casado, xa non estás. Hai 3 semanas que asinei os papéis do divorcio. Nin unha ruptura. Ai, pero non te suicidarás por iso, Porque te deixou. É porque tuvo que ser ela que me deixou. Sí, deixoume. Por outro. Por un xornalista de merda, o Roberto Blanco. É o cabrón que vai destapar todo. Claro, que? O chalé. Este chalé fíxome un constructor que traballaba para a Consellería e rebaixou o prezo. Por eso dimitín. Por iso? Non, por iso non, dimitín porque o cabrón do Roberto Blanco sacou no xornal. Pero se o constructor se quixo facerche unha rebaixa, cousa súa. Bueno, a verdade foi máis que unha rebaixa. Non me cobrou. Regalouche a casa! Eu a cambio facilitaballe contratos de obra coa Consellería. Que malseira! Todos o fan. O que pasa é que eu tive a mala sorte de que me pillaran. Todos? Todos os que poden. O que non o fai é porque non é abondo expelido ou non ten suficiente valor. E non pode ser que non o faga porque sexa unha persoa íntegra e honesta. No. Pero ti xa debes gañar unha morea de cartos. Sí, bueno, depende De que? da vida que leves. Se ti por sempre ganaras o meu salario, sería rica, pero eu teño compromisos. O que? Debo levar un ritmo de vida e... Que carallo? As cousas funcionan así. Hipotequei a miña carreira por servir o país. Se eu estuvera traballando na empresa privada, houbérame feito 4 chales como este. O que pasa é que ninguén entende que os políticos renunciamos a un nivel de vida por un ideal de servizo. De autoservizo, quererás decir. Se pos nun plato da balanza o chalé e noutro os postos de traballo creados polas políticas que impulsaba desde a Consellería, está claro que pesa máis. Sí, está claro que con este chalé creaches moitos postos de traballo. O xardineiro, o salvanéis, o decorador... Vale, recoñezo que fixen unha cousa mal vista, pero non matei a ninguén, fixen meu chalé e xa está. Se eu fora a falar... Que para que sexamos... Non podemos ir con putas, non podemos facer o que fan todos, non podemos mirar polo noso, a mínima, a tomar polo cu. Hostia, se que eu deixei todo polo país. Pois eu vivín sempre neste país e non notei que fixeras nunca nada por min. Non traballamos para persoas individualmente, traballamos para a comunidade. Iso non o digas no meu barrio, ainda o levabas. Alá non se sinten parte da comunidade. Sabes que estivemos cortando o tráfico 3 anos para que arranxaran unha praza? 3 anos. Habería obras máis urxentes, sempre hai prioridades. 3 anos. Prioridades, claro. Como a do teu chalé, non? Debo recoñecer que non está nada mal, Bueno, esas ventas un pouco pequenas. Eu xa máis terei un chalé. Se a xente ten iniciativa, sae adiante. Esas frases apréndenbolas ou saen así de dentro? Tes razón, xa non sei falar como unha persoa normal. Ti non sabes como a política, ti que sabes. Xúroche que ás veces me gustaría ser unha persoa anónima, ter un traballo normal, unha muller que me quixera.
No fondo, envexo. Envexas a miña vida anónima? Manda carallo. Queres que che faga un resumo? Vivo nun buraco de 45 metros cadrados. Estou casada con un individuo vago, noxento, que nin traballa nin quere traballar. Teño meu pai nunha cadeira de rodas tan paralítico que non pode nin falar. E aínda por riba non o poido coidar como se merece porque teño que sair a buscarme a vida. Aínda tes envexa? Ou sigo? Non, abonda xa. Por que non o deixas? No teu mundo de xente civilizada moi doado dicilo. A tua muller deixate, pasaslle unha pensión e todos están contentos. Para mí non é tan fácil. Se o deixo, mátame. E dis que non traballa ni nada? No, pero ten cartos o cabrón, non sei onde saca. Eu non vexo un duro. O único que fai é pagar o alugamento do piso. A miña vida sí que é unha merda. Son eu que debería suicidarme e aínda por riba estou escoitando as túas penas porque che regalaron un chalé. Pobre. E non podo mercar nin uns zapatos novos. Paso o día petando nas portas para vender estas merdas que non sirven para nada. Eu sí que teño motivos para suicidarme e mandar todo a tomar polo cu. Veña, dame a pistola! Hostia, esquecera o... Sinto, Lorena, pero tens que marchar. Chegou a profesional. Ela resolverá todos os teus problemas. Despois de volvete sentiraste moito máis home. Pero pensa que despois terás que suicidarte. Non o esquezas. Seguro que vos entendedes. Ela tamén traballa para a comunidade. Un momento. Lorena, facía tempo que non falaba. Queda aquí. Direille que marche. Hola, perdoe, pero... Son Sheila. Que fai esta muller aquí? Eu, sexo en grupo nada de nada. Isto deberíalo ter pedido cando chamaches por teléfono. Sinto moito facer a vir hasta aquí, pero cambiei de opinión. Xa non preciso dos seus servicios. Dígame canto lle debo. Xa non? Si non tardei nada. Ai, tanto apuro tiñas. Dígame que lle debo. Ai, se o que che facía ilusión era pagar, podeches facerme unha transferencia, forraba viaxe. Sinto, pero repensei no agora mesmo. Pois a chesa está para desafogar. Non sexa vulgar e dígame dunha vez canto lle debo. O moi putañeiro di que son vulgar. Sí, e non ten por que ofender a esta señora. Faisme vir a 100 por hora e cando chego ofendo a señora. Si os queredes divertir, mercar un tren eléctrico, pero non se vedes que trae as persoas. Non sexa impertinente. Vulgar, impertinente? Ti de que vas? Vulgar, impertinente e maleducada. E ti un cabrón machista, capaz de mercar o corpo dun ser humano como se fose mercancía. Que? Iso é o que vou facer. Pagar eliscas, indecente. Por última vez, canto che debo? Porque me dis indecente agora? Porque o és, unha indecente e unha malfalada. E que coño? Agora xa non penso pagar. Acabouse, pago o taxi e punto. Que non pensas? O taxi e punto. Canto é? Ti non sabes co cante xogas os cartos. Dame todos os... todo cuanto tiñas na casa. E así evitamos facer números. Leva unha pistola. Sí, señora. Vexo moi atenta. Unha pistola. Sí, non lle deades máis voltas. Que teño que facer? A ver, aclararé o mecanismo. Eu apúntote cunha pistola. Mentres a señora está paralizada polo medo. Ti, que tamén estás asustado, entregasme todos os cartos que ten na casa. Despois, lisco. É fácil. Podes facelo. Se che dou os cartos marcharás. Que queres? Que casemos? Non che darei un peso. Puta! Non me poñas nerviosa que me súan as mans. Dispara, dispara, pelexo. Damos cartos. Dispara. Dispara. Hai un Gusintres tiña un problema. Non sabía moi ben onde... Entendes o que quero decir? Non te cortes, dispara, pendanga. Pero ti quen és? O presidente da Real Academia Galega? Ai, tontita! Dispara. Está ben, si é o que queres, Non! Que faz? Se matas a Strobe terás que matarme tamén a mí.
Estades chalados, Parta, Lorena, é a miña vida. Non lle fagas caso, non quero morrer. Tes unha pistola, usa... Vexamos que dis agora. Pécora. Debería matarte só polo vocabulario. Non sei en que andades. O único que teño claro é que non vou marchar cas más baleiras. Agora xo veo o que che aclara o mecanismo. Se queres os meus cartos, terás que matarme. Así, primeiro mato ela. Non, ela non ten nada que ver. Sí, veña, mátame a min, a miña vida é unha merda. Ai, pois a miña nena nin che conto. Se a matas a ela non che dou un can. Vexamos a quen teño que matar para que me des os cartos. A min. Por favor, hagamos unha pausa. Reflexionemos un instante. Normalmente, cando alguén lle apunta cunha pistola, ten medo que lle disparen, non o contrario. O que non se pode facer, cando alguén te apunta, con toda a súa boa voluntade, é pedirlle que dispare. Non se pode andar polo mundo desta maneira. Debemos respetarnos. Sinceramente, queredes que vos mate? Sí. Pois non vos matarei. Dispararei os seoños, mutilarei-vos. Iso non son formas. Antón ten razón, es unha maleducada. Si pediras as cousas, por favor, como Deus manda, estou segura de que che daría canto quixese. Sí, é verdade, a min os cartos tanto me... Pero entras coa pistola ameazando, e claro, sí. Non entendo nada. Pero se o problema é que o pida por favor, non se fale máis. Dalle os cartos, por favor. Non e non. Por mentireira, dixeches que estabas disposto a disparar e cando tes a oportunidade botaste atrás. Cobarde! Estamos facendo parvo. E isto acabouse. Se disparas a este hombre, revento tetas esas de silicona. Lorena. Cala. Non te poñas nerviosa. Eu non quero matar a ninguén. Pensas que estou tola? Somente quería asustarvos. E as tetas son miñas que conste. Deixa que apuntarlle. Apúntame a min. Perdín o fío por onde íamos. Disparo eu. Lorena, Que? a pistola non é de verdade. Dispárate. Que non, que é de fulminantes. Estás mentindo. Que non. Un momento. Vexamos que eu me aclare. A pistola que tes é de verdade ou non? Non o sei. É de mentira, xa verás. Dispárame a min. Que che dispare. Xa vexo por onde vas. Decidide, vos estás a cansar o brazo. Dispararei a min mesma. Veremos se é de verdade. Non, quieta. Tes razón. Mentinche. É de verdade. A mí non me enganas. Lorena, como pudeches pensar unha cousa así? Ti tes o teu pai, que ia facer? Non o sei. Ti non és como a min. Ti tes alguén en quen pensar. Ti tamén tes alguén en quen pensar. Non, eu non teño a ninguén. Estou só. Recordadevos de min. Que teño que facer? Nada. Aquí ninguén vai matar a ninguén. Ti baste e deixanos tranquilos. Ai, polo menos pagamos taxo o servizo. Foi o primeiro que che dixe. Canto é? 500 euros. Carallo. Chegalle ben, non teño bastante. Podo pagar coa tarxeta. Ai, sin problema. Se todos os clientes fosen como a mí, sería che un bo negocio, Ai, unha cousa. É a primeira vez que veño a este enderezo, pero a túa cara soane. Vivo nun outro lado. Non creo, é a primeira vez que contrato a unha... Bueno, a ti. Pode ser que me coñezas da tele. Son Antón Pita. Ata esta mañá era conselleiro da Xunta. Dimitín. O do chalé! Exacto. E este é o chalé? Uau, está ben! Ai, eu faría as ventas máis grandes. Os arquitectos modernos que son... Ben, señor Pita, sempre que queira xa sabe onde atoparme. Pregunte pola Sheila. Non creo que a chave de novo.
Ai, agora que co enredo que teñen entre os dous, non sei si... É a súa muller? Non, pensas que iba a chamar a unha... a ti coa miña muller aquí. Ai, non será o primeiro. Se eu lle contara. Neste traballo veixe de todo. Oxe, estive cun tipo. Xa hai tempo que o galá e aínda non me fixen. É un que quere que o fagamos diante do sogro. O home está paralítico nunha cadeira. O sogro, quero dicir. Hai uns que lles agrada mirar, hai uns que lles agrada que os miren, digamos, normal. Pero este faino por foder ao pobre vello. Sempre o mesmo número. Facemos na mesa do comedor, coloca a cadeira de rodas cara a nós e eu fago o servizo. Pero aquel avó que non pode falar, ele mirando e babexando, a vida máis rara. Non o credes? Veño de alá. Vive no barrio de Almáciga. Xa me dirán de onde saco os cartos para pagarme. Un tipo casado, como a maioría. Mentres a muller vai traballar, el monta o número só. Se quere firmar un compromiso. En que zona de Almáciga? Na Rúa do Mesanto. Que pasa? Comenzamos de novo o xogo das pistolas. Lorena, espera! Que queres que espere? Penso matar a ese fillo de puta! Quen quere matar agora? Non entendo nada. Lorena pensa que o home do que estás a falar é o seu marido. Hostia! Pode que non sexa el. Vive na Rúa de Almáciga, ten un sogro paralítico. Chámase Manolo. Mira, escuta. Se o queres leguindar, enténdote perfectamente. Pero me fagas ti. Tens que pensar con frialdade. Aclaro o mecanismo. Teño o teléfono dunha xente que fai estes traballos e ninguén saberá o que pasou. Descartos. Nada, non teño nada. Vostede ten, deixillos. Como queres que teña cartos para matar unha persoa? Unha persoa. Dai os cartos, home. Total, os que teis roubaches. Iso non pode probar. Veña, home. Mira, bonito, eu douche o teléfono. Eu ia porque sou unha profesional. Pero o avó aquel dá unha pena. Ai, que che vou a contar? Se é o teu pai, acaba con sin remordimentos. Ben, e se non queredes máis nada, marcho. Se firma o comprobante da tarxeta. Sí, claro. A min, home, fai unha cousa así, e por riba de matalo, pico na máquina de facer chourizo. Adeus! A min, que levo mulleres a casa, mira. Pero diante do meu pai, o pobre vello como... É unha brutalidade, merece que o maten. Ten que haber outra forma de solucionar este asunto. Polo de agora, a mellor idea de unha Sheila. Tería remordementos toda a vida se fixeras unha cousa así. Remordementos. Abriría unha botella de champán cada ano para celebralo. Non o creo. Odio! Se morrese sería feliz. Non o creo. A muller máis feliz e realizada do mundo. Non o creo. Que che digo que sí, hostia! Lorena, cando a Sheila me ia disparar, puxéchete no medio. Por que o fixeches? Non o sei, saiume. Grazas. Hai moito que casaches? 7 anos. E foi así desde o principio? Casei namorada. Ao principio todo moi ben. Pero cando o meu pai enfermou e o trouxemos para casa, as cousas foron de mal en peor. Xa. Cabrón. Xa me dirás ti por que casaría con ese energúmeno. Coa de rapaces do barrio que mandaban detrás. Podía escoller, xurocho.
Eu tamén xa andaría detrás. Sí, xa. Para botar un polvete como coa Sheila, non habrá nada máis. Pode que sí, ou pode que non. Escoita, escoita, non me fagas as beiras. Si estás quente, quedarás con a Sheila. Comigo non tes nada que rascar. Eu só quero dicir que estou encantado de coñecerte. Sí, xa. De verdade, admírote, es valente, loitas. Se eu tuvera teu espírito non estaría tan acabado. A mí faltame carácter. Pero para ser conselleiro seguro que hai que cortar moitas cabezas e telos ben postos. Que va? Eu estou neste posto porque de casualidade coñecín o fillo do presidente e metíme en política. Hai que estar no lugar axeitado no momento oportuno. Se non, eu estaría agora traballando nunha empresa privada, ganando un soldo de narices e vivindo como Dios. O pode que estiveses vendendo protectores. No. Son un vendedor fatal. Sería incapaz de ir polas casas. Non podría facer o teu traballo. Queres que fagamos unha proba? Veña, eu son ama de casa e ti ves venderme os protectores. Pero non sei que dicir. Pero veña, vai fora chama, eu axudoche. Dame vergoña. Veña, axudoche. Bueno, como queiras. Quen é? Son da compañía do gas. Son da compañía do gas e traigo estes instrumentos. Vale, perdona. Veño facer unha inspección da cociña para que o leite, cando ferve, non apague a chama do fogón. Ora sei. O leite? Cando o leite ferve e se verte, apaga a chama do fogón, mais o gas non se apaga. Non se apaga. Non se apaga. Imagine, o leite verteuse. E como vostede non tiña un destes protectores, o gas segue saindo. Unha fuga. Ora millón. Unha fuga. Que perigo. ¡Pum! Explosión. Cae o edificio. Mortos, feridos, berros de fillos en pais, berros de pais en fillos. Daquela, cando todo parecía perdido, chegas ao lugar do sinistro conselleiro de Industria e Enerxía e comenzo a dirixir a operación. Tras 2 interminables horas, os bombeiros por fin atopan a unha nena. Está viva, pero perdeu as 2 pernas. ¡Hala! O conselleiro leva no colo ata ambulancia. Terrible! E todo pudo terse evitado con este sinxelo dispositivo homologado pola compañía do gas. ¡Bravo! ¡Wow! ¡Fantástico! Paseino ben, grazas. Hai uns intres estaba tan deprimido. Gustaríame facer algo por ti. Amañareme. Eu tamén o pasei ben, pero é que agora teño que marchar. Xa, faremos un poquinho máis. Non podo, teño que prepararlle a ceo ao meu pai e pensar en todo isto de hoxe. Podemos quedar outro día para falar. Se non queres, non, pero... Podo vir mañá, se queres. Sí, por favor. Necesito falar con alguén. Grazas. Pero non quero atoparte coa cabeza aberta, un charco de sangue no chan. Non, seguro que non. De todos modos, non sería capaz. A min tamén me vira ben falar contigo. Teño que pensar en todo isto do meu home. Pareceme que son... Ven cando queiras. Canto poden cobrar por matar un home? Non quero que lle dea máis voltas a ese asunto. Un asesinato é unha cousa terrible. Atoparemos outra solución. Ata mañá, entón. Ata mañá. De verdade que andarías tras miña no meu barrio? Ben seguro. Gústasme, conselleiro. Ai,
Se non fose un cobarde de merda, pegaríame un tiro e acabaríanse todos estos problemas. Ui, esta úlcera vaime matar. Calma, moita calma. Sí, son eles. Entrou ou falamos na porta? No, pase. Ten todo? Sí, aquí ten a mitad dos cartos e aquí a foto e os datos que precisa. Pero antes quero aclarar un par de cousas. Se non fala máis alto non o sinto. Sí, perdoe. Quero aclarar un par de cousas. Que? Como sei que despois non virá a buscar máis cartos? Como sei que vostede non me fará chantaxe? Vostede terá probas de que mandei matar un home. Que probas? Unha foto? Uns cartos? Sería a súa palabra contra a miña. Que crean, sempre gañará a súa. Ademais, non somos profesionais. Se fixésemos cousas así, perderíamos a reputación. E se non o matan? E se xurde algún problema? Dígolle que somos profesionais. Déixeme ver os cartos a foto e pechamos o acordo. Sí, bueno, falando diso, non é que queira regatear, pero parece un pouco caro. Xa sei que unha vida humana non ten prezo, pero... As nosas tarifas están por riba dos prezos de mercado, pero ofertamos calidad. Sí, perdón, era un comentario, non pretendía dubidar. Podería prender algún outra luz, non vexo nada. Sí, claro. Perfecto, 100.000. A outra metade, Cando fagan o traballo. a foto e os datos. Perdoe, vostede e eu témonos visto nalgún outro sitio. Agora que o di, a súa cara soame, sí? Hostia! Que pasa? Trabuqueime, esta non é a foto. Como que non é a foto? Houve un erro, este non é o home. Bueno, sí que o é, pero... Cambiei de opinión, xa non quero matalo. Escoite, non estamos de coña. Isto non é un show. Cando vin a foto, reparei no que ia facer. É un asasinato. Que pensaba? Que lle levaríamos unha cesta de Nadal? Vostede non o entende, eu son un home religioso. Non podo facelo, os remordementos non me deixarían vivir. Non me toques pelotas. Viunme a cara. Se facemos o traballo, tanto ten. Porque sei que non me vai denunciar. Pero senón, non podo quedar tranquilo. Entende? Eu non direi nada, pagareille polas molestias. Non é unha cuestión de cartos, é unha cuestión de seguridade persoal. De que ten medo? De que vai a policía? Non vou chegar ali e dicir quería matar un home, pero arrepentime e ora quero denunciar o asesino. Vostede ganará un bo diñeiro sen risco ningún. Sen risco ningún, eu non son máis que un correo. Se regreso sen o encargo vou ter moitos problemas. Vamos a ver, isto é un negocio, non si? Sí. Entón o cliente sempre ten razón, e o cliente son eu. Xa me extrañaba a mí que non sacaras a pistola. Ou mato da foto a vostede. Se fago o traballo non hai problema, pero senón non podo deixar testigos. Sabe o que lle digo? Máteme. No seu momento non tuve valor de abondo e agora estaba a piques de convertirme nun asasino. Máteme. Deixaremos a tapicería feita un Cristo. Mellor, a tapicería, as portas, as paredes, esa merdiña de ventás. Todo o chalé cheo de sangue. Sabe que a culpa de todo ten este chalé? Ojalá quede todo feito un asco e teñen que destruílo, derrubalo, queimalo, ata que non quede nin rastro, non sirva máis que para mesar os canos. Os seus herdeiros non sei se estarán de acordo. O chalé está moi ben. As ventas un pouco pequenas. Pequena, xa o sei. Meus herdeiros, non o pensara. Se a palmo, ela vai quedar con todo. Deixame por un chupatintas e por riba queda co chalé. Nin pensalo, hoxe non pode matarme. Teño que chamar ao meu abogado e redactar un testamento novo. Vostede non chama a ninguén ata aclarar que cona pasa aquí. Ten razón.
Redactarei unha nota, con iso bastará. A miña última vontade. Non quero que a miña muller quede co chalé. Xa pode disparar. Disculpe que me meta. Se lle disparo será un asasinato. Normalmente os asasinados non deixan notas. E se as deixan, non creo que sexan do tipo non quero que a miña muller quede co chalé. De novo ten razón. Debería suicidarme, pero non teño... Que carallo? Non quero morrer. Xa non. Estou namorado. Namorado? Sí, perdidamente. Mire, impórtame unha merda que está enamorado. Vostede chamou para facerme un encargo. Ou mo fai, ou non volve ver a súa namorada. Podería matar a un xornalista chamado Roberto Branco. A quen vostede queira, mentras pague... No, tanto tempo, bastante que non leva xa coa miña muller. Non quero que mate a ninguén, ademais eso de matar non é de xente legal. Estamos entrando nunha rúa sin saída. Non sei se cae na conta. Está nas miñas mans. Ese é o quid da cuestión. Eu sei que é vostede. Claro, ese é o problema. No, eu quero decir, eu sei no todo. Sei quen és. Ti és o Manolo. Como sabe o meu nome? E tamén sei que estás casado coa Lorena. Estou me cabreando de verdade. Explícate o furo cha cara. Eu que ti non o faría porque esta conversación está sendo grabada vídeo transmitíndose a unha furgoneta aparcada na rúa mediante un sofisticado sistema de transferencia informática. A miña namorada é a Lorena. Lorena? A túa muller, sí. A miña Lorena pon os cornos contigo. Bueno, non é iso. O noso amor é platónico de momento. Platónico? Que carallo quere decir iso? Que non temos relacións sexuais. Eu quero-a e ela comprende. Iso estás grabando esta conversa? Sí. Onde está a cámara? Ali. Ali onde? Ali é fronte no chão do vecino. Non vexo nada. Sei no todo de ti. Sei que eres unha mala persoa, que maltratas a Lorena e que levas a mulleres a casa para botalas en riba da mesa do comedor e facelo diante do teu sogro paralítico. Como sabes iso? Como sei? Sí, porque fixen que te seguise. A ver, falemos como persoas civilizadas. Ti queres que deixe a miña muller? É iso que queres? Sí, claro. Así, pola cara. E os cartos. Ah, estás disposto a pagar. Sí, non debería, pero sí. Non sei se te diches conta, pero están nas miñas mans. Os colles os cartos e nos deixas en paz ou métote na cadea. Queres que mate a ninguén? Matar? Oh, que loucura! Eu teño uns principios morais. Levarías no loto meu sogro? Por suposto. En todo caso, falaramos dunha parte agora e outra dispois. Xa, pero iso formaba parte da trama para facerte vir ata aquí. Agora xa non matarás a ninguén. Se queres a mira muller, terás que pagar as dúas partes. Está ben, pero a segunda parte non xa darei ata que asines os papéis da separación. É un trato xusto. Podo quedar tranquilo pola grabación isa? Si nos deixas tranquilos, si. Eu non quero máis que a felicidade da Lorena. Pois ningún problema. Toda para ti. Trato feito. Curiosidade por saber o que tiñas dentro do todo. Romántico que non coñeces nada, mellor que non me avisas. Son eu! Como que non? Son eu! Oh, pero un certo parecido ten, pero mira a boca e nariz é completamente... Son pardo! Non, eu xa máis. Son eu! É a tua opinión, eu personalmente creo que non. A Honda! Son eu! Porque hai unha foto miña dentro do sobre. Casualidade, Non o creo. coincidencia. É o mesmo. Eu se cadra a Lorena deu unha foto tua sin decatarse. Por que? Eu dixo, lle dá unha foto calquera e ás veces faz as cousas sin pensar no que prestas atención. Claro! Por iso asustaxete tanto ver a foto. Ti querías encargarme o meu propio asasinato. O teu propio asesinato. Dixeches que eras profesional, pero tanto. Ora non hai ninguna furgoneta. No chalé do veciño non hai ninguna cama. Porque xa marcharon, asomeime a ventá e fixen yo señal así, ven, bicho.
Ves, Domingo, que me quería de esperar. Amigo meu, reza. No, quieto, un momento. Espera, ten razón. Queríamos matarte, pero o que che dixe da Lorena é a verdade. Amo. O único que quero é vivir con ela. Tinche cartos, dareiche máis. Sodes unhos asasinos. No! O asasino és ti, perdón. Acabas de asinar un trato. Agora é o mesmo. Si te separas da Lorena, douche os cartos. E calquera día pegan un tiro. Non, porque eu xa tería o que quero. Como conseguicho o noso teléfono? Casualidade. Eu quería estar cunha muller e chamei unha agencia. Pero antes veu a Lorena a venderme aquí nos dos fogóns. Ese día foi cando nos coñecimos. E atopáronse ela e a Sheila. A Sheila? Sí, a que botabas en riba da mesa do comedor. A verdade é que a cousa foi un pouco enleada, pero a Sheila, antes de marchar, fixo un comentario sobre un home que o facía diante dun avó paralítico. E a Lorena atou cabos, porque vivía na Rúa da Almáciga e babexaba o avó. Lorena deduciu que eras ti o home e xurou que te mataría. E a Sheila deulle este teléfono. É a verdade, xúrocho. Sheila. Será? Está ben. Se queres a Lorena, podes quedar con ela. Pero recorda que tomaréis precaucións. Se me sucede algo, deixarei todo ben atado para que un dos meus colegas vos arranque as entrañas. Tal como cho digo. Non será necesario. Ademais, como vexo que tiñas tan malas intencións, a cosa sairache un pouco máis cara. Mal! Acepto estes 100.000 como primeiro pagamento, pero o segundo será de 200.000. 200! Iso é un abuso! Lembra que querías matarme. Xa, pero pactaramos un prezo. Non mesturemos as cousas. Non me gustaría nada primeiro gatillo agora mesmo. Está ben, 200. E logo quedamos así, Ricardo. Chamaste Ricardo, de verdade. Sí, quero dicir, non, chámome Antón. Agora sei de que me soaba a túa cara. Todo chalé. E es aquel conselleiro que dimitiu. Antón Pita. Este o chalé. Mira a Lorena, e parecía tola. Digo un conselleiro. Xa non o son. A min tanto me ten. Cando queira, pode marchar da casa. Pero lembra que se me xogades, virei a buscarvos con este. Non será necesario. Falarei con meu abogado Isidro Barbazán, direille que se poña en contacto contigo. Non vai haber problema ningún. E cando asine, darás mos cartos. Podes confiar en min, son un home de palabra. Confío máis nesto. Pensar que me pagas por deixar de ver o meus ollos. Adeus, conselleiro. Permítese un comentario. Xa postos, eu faría as ventas un pouco. Hai unha corriente de opinión a favor de esa idea, sí. E hoxe é un mes. Ai, que me parín! Cariño, de verdade crees prudente que vaya contigo a exposición? Estás preciosa. Grazas, é a maquillaxe o vestido. Si me miran os veciños. Quero que veñas. Serás a miña acompañante e todos se sentirán envexa. Debo comezar a sair da casa, que quero presumir de ti. Dixéchesme que sería unha cousa íntima. Xa non. Chamaronme do partido, parece ser que os xornalistas saben que vou. Pedíronme que non aparecera por ali, pero nin caso. Non vou amargarme máis, nin penso dar ninguna explicación. Prepárate para salir en xornais e revistas, faránnos fotos arreo. Fotos! Ben, seguro estará cheo de xornalistas. Ai, que vergoña, por favor. Non tens por que sentir vergoña se estás preciosa. Aquí está guapa a súa filla, Amadeo. Antón, non sei se poderei ir.
Por que non vas ti só? Nin pensalo. Se quero refacer a miña carreira política, debo facelo con valentía. E quero que esteas o meu cargo. Queres dicir que podes refacer a tua carreira? Por suposto. A xente esquece rápido. Se algo aprendín en política é que a todo se lle pode dar a volta. E cando faga, cando consiga, xa estou vendo. Artigos nos xornais rehabilitando a miña figura. A oposición recoñecendo que se precipitara. Vexo o día do meu regreso ao Parlamento. O hemiciclo posto en pé, aplaudindo. O presidente asistirá á sesión para darme o seu apoio. Invitarei a empresarios, a artistas. E tamén estará na tribuna do público. E o Amadeo, os paralíticos quedan moi ben nas fotos. Cando entre no hemiciclo, a primeira mirada será para ti. Moi amable. Terán que tragar todos os desplantes destas últimas semanas. Farei que todo semelle unha operación orquestada para aloxar do poder a un dos poucos políticos honestos. Mesmo cos apoios axeitados poderei chegar a secretario xeral do partido. Un político que sabe sair dunha crise e reforza moito a súa imaxe. Esta noite vai ser o principio de todo. Nese caso, non o quero perder. Prepara un pouco de cea para papá e marchamos. Mañá verá a súa filla nos xornais, Amadeo. Non lle parecerá mal que o deixemos só. A súa filla foi o mellor que me ten pasado xamais. Pensaba que despois do asunto do chalé a miña vida perdera todo sentido. Que sen a política Lorena fixo que vira as cousas de outra maneira. Cando un home ten o seu carón, unha muller... Pero vostede é un home, e sábeo. Sempre paga pena vivir, e loitar. Inda que se xa desde unha cadeira de rodas. A que sí, Amadeo? Que pasou? Mira! Que foi? Estaba preparando unha tortilla de patacas, esbarou unha aceiteira e manchei o vestido. Non pasa nada, pon outra roupa. É o único vestido decente que teño. Que queres que fagamos? Pois non sei, por que non vas ti só? Non, Lorena, eu quero que me acompañe. Pero como queres que vaya con esta pinta? Pero... entón non imos. Non, para ti é moi importante, estarán todos os teus amigos. Xa, pero eu pensaba... Dixenlle a todos que irías. Dilles que non me atopo ben. Seguro que prefires quedar. Tes aquel vestido azul que che queda tamén. É moi bello. A mí gústame, veña. Vai polo e marchamos, necesito. Ai, non pode ser. Ai, Lorena. Cariño, pero é que... Veña, non acepto unha negativa. Papá, que lle pasa? Que pasa? Chama unha ambulancia. De canto en vez ten a fogos. Agora sí que quedamos. Non o imos deixar así, e se lle pasa calquera cousa. Non, xa quedo eu, Antón. Estou afeita, sei o que teño que facer. No fondo, que quere compañía. Veña, non perdas máis tempo. Bueno, como digas, pero... marcho logo. Adeus, Amadeo. Adeus, cariño. Adeus, amor. Adeus, amor. Estou a todos ovos! Non aturo que me pique cada 2 por 3! ¡Vamos, marica, gilipollas! Soportar é que non podo con tanto bico. Pois non se queixe tanto, que a mí damos con lingua. Con lingua, pois mórdella. É a verdadeira vez que participo nunha historia así, vou ver. Cando dixo que estaría hecho de xornalistas facendo fotos, pensei que morrían. Xornalistas, isto xa dura demais, estamos cometendo erros. O Isidro Barbazán ten todo a punto. Hai unha semana que o ten, pero debemos respetar os prazos legais, senón podería sospeitar. Sospeitar, sí, pero que estou farto. Quen é? Somos nós. Que facedes aquí? Non era o papá. Pero está de...
Alguén, sorte teño que veñan a verme de cando en vez, senón non aguantaría. Ai, papá, levante desa cadeira. Non sei que me dá velo así. Viñestes máis veces? Dúas, cando estabades fora. Sodes uns irresponsables. Irresponsables. A Toñi ten razón. Faime moita ilusión que veñades, pero non o debedes facer. Pensaba que hoxe tío conselleiro saiades. Sí, pero a última hora díxome que estaría hecho de jornalistas facendo fotos e tiven que montar un numeriño co vestido. Sí, xa vimos que saías o... Hostia, como te puxeches, nena? Non, era un vestido precioso. É certo, estás ben guapa. Grazas. Grazas a Deus que non foi. Fotógrafos. Se chega aí, cagámola. Pero a sorte está da nosa parte, desde o primeiro día, cando a Toñi apareceu xusto para evitar que se suicidase. Este suicidarse é incapaz. Incapaz, gilipollas e baboso. Pero non podemos xogar máis coa sorte. Ata agora todo saliu redondo, pero estamos cometendo erros. Temos que rematar de unha vez. E non quero que volva a bicarme, Toñi. Se volve facelo, cúspolle. Oume cambiar. Despois quero falar con vosco. Xa que estamos todos aquí, aproveitarei. Que quere? Que quere? Non o sei, pero está rara. A ver se ao final cagamos. Debemos ter calma. Este asunto está sendo redondo. Se pudésemos sacarle máis cartos, deberíamos buscar o mecanismo. Mecanismo. Xa levamos bastante traballo para sacarlle os 300.000. Eu non paso nesa cadeira de rodas ningún minuto máis do necesario. Papá, temos que pensar. Pensar. Laura, nena, este asunto é redondo. Si movemos cualquiera peza, caerá como un castelo de naipes. Ao principio non o tiña tan claro. Ao principio non. Cando Barbazán dixo que lle botara un ollo a ese conselleiro da Xunta, pareceume arriscado demais. Aí tampouco teña no punto de mira. Cando lle deu o teléfono das putas xa non lo dixo. Esta mañá dimitiu, a muller deixou uno por outro. Está máis maduro que un grau deses de pus que nada máis lle tes que tocar así para que rebente. Ah, que desagradable es. E tal como dixo, a tarde pan, como un reloxo. Como un reloxo. Papá, por que repites o que decimos? O que decimos? Si, non paras de repetir. Repetir, que é o que repito. Papá, atópase ben. Fai cousas extrañas. Cousas extrañas, sí. Fago cousas extrañas porque estou farto de estar nesa cadeira frente dele. Temos que rematar de unha vez. Debemos ter paciencia. Se Barbazán lle dá os papéis antes de tempo, sospeitará. A Toñi como aguanta? Aguanta. Papá, por favor. Por favor, que? É igual. Igual deberíamos buscar a forma de rematar de unha vez este asunto. A Toñi está moi metida no seu papel. Pode que demasiado. É fantástica. Iso do vestido para non ir á exposición saíulle por instinto en 10 segundos. É un artista. A forma en que seduciu a ese imbécil foi de chapó. E vos tamén estuvestedes moi ben, filliños. Xa non vos podo enseñar nada máis, sabedes máis que mí. Ai, non diga eso, papá. Dentro da profesión vostede é un punto de referencia. Un clásico. Clásico, antigo, eso que son eu. Unha peza de museo. Hoxe tes unha boa idea e o estafado acaba vendéndolle a historia a calquera televisión e gana máis pasta da que ti lle fodiches. E ti non podes volver a usala porque a coñece todo o mundo. Antes era outra historia. E sorte que temos a Toñi. É fantástica. Lembrades aquel tipo da Coruña o ano pasado? En mes e medio a Toñi tiña firma de todas as súas contas, unha pílula para dormir e o espectáculo tiña para tabaco.
Despois daquel tipo da Coruña. Bueno, ¡Ana Cándida! ¡Ay, yo me firma de todo! Ay, historias como aquela non se repiten todos os días. Xurei que se atopaba outra igual, retirábame. E atopámolo. Non quero que vos enfadedes. Pensei moito no que vos quero dicir e estou decidida. Despois do conselleiro, retírome. Por qué? ¿Qué pasa? que pasa? Que pasa de nós? Independízase. Xa vos dixen que estaba rara. Non é iso. Quero deixalo. Vos sodes unha familia, é diferente. Eu tamén quero ter unha familia. Quero ter fillos. Pero ti és como da familia. Sí, xa sei que me tratades como se eu fose, pero non o son. Non quero que queres deixalo. Lévalo no sangue, como a nós. Por iso quero deixalo. Non quero acabar como teu pai. Non quero gañar a vida facendo de paralítica nunha cadeira de rodas durante un mes. Un mes. Un mes. Non mo recorde. E o peor de todo son cos picos dese baboso. Mira, é a túa vida. Fai o que queiras. Pero non che permito que desfagas esta historia. Non desfago nada. Remato o traballo. Desaparezo. Vos faredes a vosa vida e eu farei a miña. E agora, marchade que non me gusta que esteades aquí. Botei-me tanto en falta. Eu tamén. Bueno, pode que non tanto. E a exposición? Non quise vir, non tiña sentido. Se me pasa outro recebemento así, marcho e regreso de novo. Pois veña, xa podes marchar. Ai, cariño, tes tanto sentido de humor. Cando ia no taxi de Cateme que non tiña sentido de sentir, e decidín volver para casa. Para casa, entendes? Sí, cariño. E vostede, Amadeo, entendo o que quero decir. Sei que é algo precipitado, que aínda non asinaches os papeles da separación, pero teño que pasar. Queres casar comigo? Érguete, home, vas luxar o pantalón. É que aínda non confío en que Manolo firme os papéis, Eso quere dicir que sí. Collesme por sorpresa. É que? Que de que? De casar. Ah! Non sei, eu... Ah, perdoa, entendo. Amadeo, teño o atrevemento de pedirlle a man da súa filla en matrimonio. Iso quere decir que sí ou que non? Non sei. Dedicarei o que me queda de vida a facela feliz. Todo canto teño é dela. Grazas, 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 mil grazas. Leva unha cazadora moi chula, Amadeo. Este non pase. É de así, moderno. Tomei a decisión tan de súpeto que esqueceme el caro anel. Non sufras, tanto tempo. O teu pai ten razón. Unha petición de man sin anel é unha estafa. Mañá é por mercado. Que pasa, Amadeo? Vostede tamén quere vir? Pois claro, escollerémolo entre os tres. Isto hai que celebralo. Imos cear fora. Os tres. Poño roupa máis cómoda e marchamos. Non quero que te cambies, estás tan guapo. Por que non vas sacar no coche?
Sabes que? Dame rabia molestar ao teu pai. Millor quedamos na casa, unha cea íntima, algo sinxelo. Como na casa en ningún sitio, verdad, Amadeo? Agora sí que vou cambiar. No, encontrase pues nacen. Bueno, pero despois se me mancho non me rifes, Que che vou rifar, se te manchas mellor, vou porquiño, coin. Veña, axúdoche a preparar a cea. Non, xa fago eu. Ti queda aquí, queda quedito mon pai e non te movas, enfadareime se te levantas, De acordo, cariño. Mercarei unha cazadora como a súa, Amadeo. Levo demasiados anos con gravata e americana. Teño ganas de vestir de sport. Non tema, Fareina feliz. Eu non son como o Manolo. Un asasino a soldo. Como pode haber no mundo xente tan desalmada? Espero que cumpra a súa palabra. E iso que con esta xente nunca se sabe. Son traidores, ignorantes, animais que só pensan no sexo. Cando lembro que lle facía levar a aquela muller a casa, botala enriba da mesa do comedor, levantarlle as saias, baixarlle as medias, e despois as bragas, separarlle as pernas. Hai xente que vive obsesionada polo sexo, xente sin civilizar. Teño unha sorpresa! Bravo, encántame a sorpresa. Pecha os ollos e non te movas. Teño que pechar os ollos. Moi ben, xa está. Non os abras hasta que eu cho diga. Non, Estás abrindos? que non. Podo abrir. Ainda non! Non podo máis. Abrirei. Tachan! E a miña sorpresa. Non me diches tempo. Ponme pechar os ollos e non os abras hasta que eu cho diga. Senón non haberá sorpresa. Escoito ruidos, abrirei os ollos. Se os abres, mátote. Oi, Lorena, non te enfades, decía broma. Xa te teño. Soltame, non sexas neno. Ai, seguro que escondiches por aquí a miña sorpresa. Non a escondín, non me diches tempo. Ai, que estou tan nervioso, gustame tanto as sorpresas. Ai, tamén me gustan as túas mans. Déixame ir. No, no, no. Que coxe. Ai, a ti gustan as cóxegas. Soltame a douche un hostia. Lorena, decía en broma. Ai! Sorpresa. Ties. Ah, Sheila, non a lembras? Hoy podes chamarme Sheila, hai confianza. Cando chegou? Chegou por sorpresa. Non entendo. É un pouco complicado. Ai, moi complicado. Non queremos aburrirte. Pero onde saíches? Pois. Ben, todo comenzou hai unhas semanas, cando a Lorena chegou a túa casa para venderche uns protectores para os fogóns. Naquel momento ela non sabía que ti chavaras a miña xente. Todo iso xa o sei. O que Sheila quere decir é que como a nosa historia foi como foi, en parte grazas a ela, pensamos que che faría graza que viñera A cear. A cear. a cear. Ai, Lorena, insistí tanto. E como os atopastes? Non é que nos atopáramos no sentido que habitualmente se lle dá a palabra atopar. No, ni moito menos. Cando atopas unha cousa porque a estás buscando. Neste caso produciuse unha extraña coincidencia. Todo foi o resultado dun encadeamento de feitos casuais que un tras outro puxeron en disposición de convidar a cear. E por que non mo dixeches? Porque era unha sorpresa! Claro. Entendo. Estás moi cambiada, Sheila. Ai, é a roupa, hoxe é o meu día libre. Non entendo. Se quedáramos para ir á exposición, como é que quedaches tamén para cear? Non che estou dicindo que era unha sorpresa. Pero... Podes dicirlo. O que? Que pensaba facerte volver pronto para preparar xuntos unha sobrecea. Ai, cheguei cedo demais. Ai, mira que non era así. Sempre chegaba tarde. Pero cambiei polo traballo.
pardo, caso es que cheguen 10 minutos tarde. O cliente xa fixera todo el só. E desde entón... Ai, Sheila, non fai falla que te expliques tanto. Antón non é parvo. Perdón, non quería ofenderte. No, no. Ofendiste? No. Ai, síntome fatal. No, que non. Ai, que parvas son. Agora sentireme mal toda a noite. Que non pasa nada. Falo demais, sempre falo demais. Que vergoña. Marcho. Sí, mellor que marches. Que non pasa nada. Sempre acabo. Cada quen ten a súa maneira de ser. E eu, desde pequena, teño este problema. Abra a boca e cago. Pois entón cala e vai ter unha vez. Que non me ofendín, de verdade. Pero se estou encantado que viñeras a cear. Se non quedas, entón sí que me ofendo. Ben, pois daquela que quede a cear. Que preparamos algo? Axúdovos. No. Ti esa invitada. Xa xugaches abondo. Ti queda aquí co meu pai, xa vos coñecedes. Claro. Vos... Hai uns intres falábamos de ti. Sí. Ben, agora dame un pouco de vergoña todo o que pasou. No, muller, non tes por que sentir vergoña. Se o papá apreciate moito. A que sí, papá? Veña, entón, para la cea. Si este chegou a conselleiro, eu, Raíña de Inglaterra. Amadeo! Grazas por esta filla. Dixeches as 5. Cara as 5. Son as 5. Xa o sei. Teño medo. Non te preocupes, está todo controlado. Os papéis están ben. Barbazán dixo que non había problema ningún. E son todos os cartos. Mira que este vai contalos. Pensas que a estas alturas lle vou estafar 2 ou 3 mil euros? Non, claro. Podo velos. Non, E o papá pode velos. Faría de tanta ilusión. non, e a bonda xa, vas me poñer nervioso a min tamén. Este ben armado. Ese nos mata. Sabe que o queríamos matar. O único que queres son os cartos. Ai, será mellor que eu marchase. Se me ve porase nervioso. Que non sabes como se pon cando está nervioso. Es ti a que está nerviosa. O que non entendo como ti podes estar tan tranquilo. Nunha negociación como esta, compre manter a calma. E o papá? Ese lle fai algo papá? Deixa de imaginar desastres, estás te poñendo histérica. Non sabes do que é capaz. Será mellor que esconda a papá. Oh, deixa aquí. Todo irá ben. Daremos os cartos, marchará e non o veremos nunca. Non sei, que o ves moi claro, pero eu... onde escondo? Ningures, deixa aquí. Non podo estar quieta. Lorena, paso que pase, moita calma. Adiante. Hola, conselleiro. Lorena, Hola. Amadeo, reunión familiar. Hai algo máis entrañable? Asasino, putañeiro, vicioso. Intúo certo ambiente hostil. Empezamos. Ti mandas, conselleiro. Aí tes os documentos. Asina e poderás coller os cartos. Deixamos ver. Primeiro asina. Non ofrecedes nada de beber? Non, asina. Aquí. Comprende, Lorena. 300.000 euros son moitos cartos. Xa está. Podo ver agora o diñeiro? No maletín. Que significa isto? Estou seguro que volverías buscar máis cartos. O único xeito de desfacernos de ti é sacarte do medio para sempre. Non fagas parvadas, conselleiro, que as carga o diablo. Antón, non sexas tolo. Desfarémonos do cadáver. Ninguén se vai a preocupar de investigar a morte dun delincuente como este. O teño todo pensado. Falemos. Ti e máis eu sempre negociamos. Acabouse. Amo a Lorena. E nin ti ni ningún outro vai se poñer no medio. Antón, falemos. Si, fala con ela. Non hai nada que falar. Está todo decidido. Non te verás a dispara. Ti
sí que vos deixar a tapicería feita un Cristo. Dame a pistola, non deixarei que o fagas. Aparta, Lorena, fago por nós. Se o deixamos, chucharíanos o saco como unha carracha. Dame a pistola, imbécil. Non, santo medio. Dama. Déixame. Está morto. Merda! O moi idiota tiña que facerse o valente! Valente gilipollas. Debemos largarnos agora mesmo. Temos que desaparecer. Merda, merda, merda. O peor deste traballo é que sempre tratas con idiotas. Cretino, que es un cretino. E ti non o podías ter previsto? Como podía prever unha cousa así? E ti, por que o provocaches? A culpa túa por meterte no medio! Nunca máis volverei a enredarme. Enredarte. Agora o que temos que facer é desenredarnos. Pero non temos que deixar ningunha pista da nosa relación con este pacta. Poderíamos ir para Portugal unha tempada. Sí, é o máis seguro. Chamada Laura. Está fora. Está fora, pois veña, entón todos fora. Pero antes hai que limpiar todo isto. Debe estar cheo de pegadas no. No, vos marchade. Eu recollerei as cousas e limparei todo. Como íamos deixarte soa? É o máis seguro. Vos marchade agora, manllairei eu. En Tui facemos contas e despois separámonos. Se non poides seguir, avísovos. Veña, isto acabouse. Acabouse. Tivemos demasiada sorte desde o principio. Pero levade a cadeira. A cadeira dos collós. Un mes nesta merda de cadeira para que ao final este mamón. Veña, guisquemos. Agardaremoste, non deixes nada. Teño desaparecido máis veces, sei como facelo. Parabéns, imbécil. Tiveches unha morte heroica. Toda merda nun intre. Veña, fora! Adeus! Adeus, todos. E a princesa vai despertar! ¡Ay! ¡Vete fantástico! ¿Por qué? Estaba tremendo como o plan. Viches como poideches, tragaron de principio a fin, iso que son vos xenios. Cando te vi facendo de vendedor, soume que tiñas madeira. Cando puxeches a pistola na barriga, era como unha tensión algo profundo, un tremor de dentro. Sí, é como unha droga. Sabes o que me fai máis ilusión? O que? Largarme deste puto chalé, estaba estas pelotas desa merdiña de ventás. Veña, temos que apurarnos, pronto comezarán a pensar. Vai buscar as maletas. O avión sae dentro de 2 horas. Tes os billetes? Na carteira, espéranos o Caribe. Quérote, meu amor. Todos os aforros que fixen nestes anos de traballo esclavo para o país están transferidos. O máis importante non separarnos nunca, estar sempre xuntos. Nunca. Teño ganas de levar unha vida normal, de ter os fillos contigo, de los xogar na praia. Un momento. Mira. Lorena, espera. Faime ilusión pedirche aquí. O que? Ti que crees? Antón, pero... Lorena, pero esta vez quero que me contestes en serio. Queres casar comigo? Temos presa, Antón. Veña, Lorena. Dese ollos gustábame máis. Dese ollos e co anel. ¡Ay, qué pedrolo! Ainda non contestaches. Casar contigo é o que máis desexo nesta vida. Supoño que era cousa do meu destino namorarme dunha estafadora profesional. O menos profesional dun estafador é enamorarse da víctima. Fixen unha poesía, queres escoitala? Un anaquiño chega, eh? Espera, que a teño por aquí. Non sufras tanto tempo. Non, xa sei de memoria. Senta, senta.
O amor vai tenderme unha trampa, pero na trampa vai caer el mesmo. Agora cruzaremos o mar azul. Agora iremos cruzar o mar azul. Agora non me acordo. Guau, que bonita que era. No, sí, sairá. Agora cruzaremos... Pois. Non. Fade máis ilusión que me digas Non, no avión. espera. No Agora... avión, hostia, esquema dunha vez. Xa vou. Morro de ganas de chegar a esa illa, deitarme a tomar o sol e fartarme de marisco. O marisco non é bo para a túa úlcera. Ai, agora co dis? As pastillas. Debo cuidarme. Cando me liches a man, dixeches que eu morrería novo e ti veia. Sempre me quedará a herdanza, poeta. Espera. O último bico no chalé. Vamos, venga, que xa é hora. Dame as pastillas, a chocar doer. Ai, esquecín unha cousa. Vai sacando o coche. Bueno, non tardes, cariño. As túas pastillas. Xa as teño eu, as túas pastillas. Alma cándida!